Decidimos unirnos ao proxecto de Crea Fogar porque nos parece un escaparate moi bo para o noso produto, no que temos moita confianza e creemos que se adapta moi ben a idiosincrasia do proxecto. E en todos aqueles sitios onde nos dan un espacio e un escaparate, pois decidimos participar. Podemos aportar algo diferente ao que outras empresas. Nós consideramos que temos un produto que non é para nada común, que bebe moito da economía circular, é respetuoso co medio, ao mesmo tempo pon en valor o entorno rural, e consideramos que nun evento destas características encaixa a perfección. Nós, en principio, temos planificadas a intervención en dúas estancias. Por un lado, é unha parte de mobiliario. Temos pensado traer unha mesa de reunións feita íntegramente de material reciclado, por iso que a estrutura é de madeira de batea. E, por outro lado, temos pensado facer unha intervención nunha estancia onde imos colocar un mesado tamén feito con outras partes da madeira de batea.